A delegada territorial da Xunta na Coruña desprazouse esta mañá ata Rianxo para supervisar as melloras nos accesos que se veñen de acometer no Parque Empresarial de Té. A Consellería de Economía e Industria destinou máis de 70.000 euros para o acondicionamento deste viario que favorece a conexión entre as parroquias de Taragoña e Asados. A axuda concedida ao Concello de Rianxo en torno aos 73.000 euros para facer un acondicionamento, neste caso para unir dúas parroquias, a parroquia de Asados e a parroquia de Taragoña, que nos acceden ao polígono empresarial. Son unhas estradas que facilitan en certa medida que os traballadores e traballadoras que veñen a estes polígonos podan acercarse de maneira máis segura e sobre todo que nos poñen no mapa a este parque empresarial e sobre todo conectalo con as entidades poboacionais. Ademais da renovación do firme, procedeuse á sustitución da rede de pluviais e o Concello xa traballa nunha segunda fase para ampliar tamén a liña de saneamento. Neste sentido, o alcalde agradeceu a colaboración da Administración Autonómica para acometer esta e outras obras, como as enmarcadas no Plan de Camiños Rurais ou no Plan de Embelecemento do Litoral. Esta actuación, efectivamente, permítenos levar a cabo esta mellora con esa achega tan importante da Xunta como outras que tivemos recentemente, non? Pois falábamos aí un pouco que tamén nestes días estamos executando con máis ou menos con achega de alrededor de 50.000 euros ou as actuacións enmarcadas no Plan de Camiños Rurais, Plan Mellora de Camiños Rurais este ano. Recentemente levamos a cabo tamén unha serie de actuacións que se marcan dentro das axudas de embelecemento do litoral, prácticamente tamén 40 e 40 cada unha, alrededor de 80.000 euros en total, é dicir, levamos a cabo durante todo este ano un esforzo de inversor por parte do Consello moi importante, un nivel de execución de obras tamén moi elevado, pero que é posible, por suposto, coa achega que outras administracións fan, neste caso coa achega que fai a Xunta de Galicia a través das distintas líneas de subvención. Aquí imos presentando proxectiños como este que van permitindo mellorar as nosas infraestructuras pouquiño a pouco. Xunto co mellora dos accesos no polígono rianxeiro, a delegada indicou que nesta anualidade se executaron tamén reformas nos parques empresariais de Boiro e Noia que ascenderon aos 200.000 euros.